Síntote. Consúmesme. Danasme. Habitasme. Levo contigo tende que existes. Seguirei aquí cando te vayas. Cada vez máis e máis desgastado por ti. Son os parques onde xogabas de neno. Son a área de todas as praias que pisas. Son o aire que respiras. Son o planeta Terra. O único que tes. O único que terás. O que loita por sobrevivir. Axúdasme. Cada ano, o día 5 de xuño, celebramos o Día Mundial do Medio Ambiente. O tema do 2019 xira alrededor da contaminación do aire, unha chamada a compartir un grave problema que afecta a millóns de persoas en todo o mundo. Nas últimas décadas, os seres humanos contaminamos o planeta Terra. Destruímos parte dun legado de millóns de anos puxemos o mundo ao bordo dun escuro precipicio. Hai feridas que precisan pecharse. Hai un mundo que pide axuda e que debemos cuidar. É hora de erguerse a actuar. Oxe debemos reflexionar e comprometernos a cambiar o mundo. Todos podemos cambiar os nosos propios hábitos. Todos podemos reducir a contaminación e gañar a partida ao cambio climático. Nos podemos usar o transporte público, movernos en bicicleta ou simplemente camiñar. Aforrar enerxía, apagar as luces e os aparatos electrónicos cando non nos estemos utilizando. Podemos separar o lixo e cooperar coa reciclaxe. Reducir o consumo, evitar que o mar se encha de plásticos. Usar produtos que se poidan reutilizar, por exemplo, panos de tela e non de papel. Pechar as villas correctamente. Consume froitas e verduras ecolóxicas. Os produtos ecolóxicos coidan o medio ambiente, porque na súa produción non se utilizan fertilizantes nin non outros produtos contaminantes. Non tires o aceite usado polo sumidoiro. Non uses o papel de aluminio nin plásticos. Garda alimentos na friameira. Aplica estas normas a túa vida diaria e estarás contribuindo a loitar contra o cambio climático, que constitúe unha das maiores ameazas para o desenvolvemento ao que nos enfrontamos. Sequías, inundacións e desastres naturais son algúns dos impactos que, o cambio climático está tendo nas nosas vidas. Nas nosas mans está frealo. Todos somos responsables. Coidemos o noso planeta. Sotemos un.